Dicíame, esta auga leva pouco viño. Pouco. Ten pouco, bueno. non? Eres máis de tinto ou de blanco? Porque por esa zona danse tamén os tintos, non? Eu máis tinto. Claro, por esa zona da Ribeira Sacra. Eu bebo viño tinto, vai-me moi ben. Entre comida non probo. Claro. E logo, aparte de traballar, comer. porque traballas aínda, estás Fago ben algo. activo, Fago. pero tamén gozas da vida. Que Tamén. facedes na Asociación de Xubilados? Xogamos as cartas ao chegar, unha hora, ás 5 gimnasia, hai despois outros días hai, como se chama? Pa memoria. Hai os exercicios de memoria, non? Sí, fan de memoria, pero eu xogo as cartas sempre. Pero aí tes que ter moitos amigos. Teño. Polo menos durante o día, E amigas só non te... e amigas tamén. mozas para virar, con elas tamén teño, grazas a Dios. Claro. Porque Sí, teño- porque ese é outro tema, Marcial. Unha cousa é esa relación, e Claro. outra cousa é esa persoa coa que compartir a vida, non? É dicir, ese é distinto, pero ali pasamos ben os jueves, temos gimnasia e baile. E os sábados e os domingos. Tamén hai baile, á noite un cacho, e baila, poñen discos, e o outro día ainda veo un músico, me cago, partimos as patas ali a bailar. Deixaste desas patas e a espalda ali bailando. Pero entonces, que che gusta máis bailar? O que veña. O que veña? Da Eu igual. bailo un tango, me gustaba moito as cumbias. O solto, agarrado, dá o mesmo, non? Pero, A muller gusta mellor cerca de min. claro, agarrado. Moi lexo, non? É que claro, ti Pois levas lonxe non. levas 4 anos viúvo. Eu quería preguntarche se nos bailes non fixeches aí algún intento de atopar en algunha compañía. Unha amiga así, pero sin direito a roce. Vale. Sen dereito a arroz. Pero ti intentáchelo, non? Home, Claro. Que cara de pillo ten o Guillermo, Que retranca, que retranca. Mira, a familia... me gusta moito acaricialas. A familia é importantísima na túa vida, non? Dis que é o motor, ese motor que te move, non? Sí, home, claro que sí, tes as fillas, tes os netos. Onde están? Ahora viven por ali, ou están chantada todos, pero cada un ten a súa casiña. Pero reunides vos de vez en cando, Home, sí. todas as semanas. Home, vexo a chamanme a todas as horas, sobre todo a que está aquí, e a outra, tal. E a outra vive ao pé de min, que fixe ali unha casiña, tiñámonos un solar e Deus ella vive ali ao pé de min. Cando hai moitos anos ainda vivía máis, bueno, ten ali unha casa que fixe unha casa, pues, esa vexo. Ui, Guillermo, están chamando por teléfono. Alguén chama. Ti, o teu teléfono non o trouxestes, non? Non foi o teu que sonou? Ten a filla. Ah, teno a filla. Imos ver entón quen chama, vale? A ver. Que tal? Boas tardes. Hola, moi boas tardes. Oh. Hola, falamos contigo. Hai alguén aí? Hola, que tal? Boas tardes. Igual se cortou a chamada, a ver se intentamos... Espera, vou dicir polo nome, a ver se así me atende. Hola, Laura, boas tardes. Hostia, Ai, hola. Hola, que a tal? miña filla. É a túa filla. Guillermo, claro, cuidado co vocabulario. Quen é Laura? A miña filla. De repente, tua filla. asustouse. Digo, Son a filla. eu xa me parecía que sería. Non contabas con Non ela, Guillermo. non contaba Guillermo coa túa chamada, teu Non, pai. Sí. Bueno, aquí estou. Estou aquí para apoiar. Bueno, algo é algo. Algo é algo, Miguel. Pero que retranca ten teu pai, Laura? Mira, por que crees que teu pai merece atopar unha compañía? Bueno, porque queremos, nós, todas as fillas, queremos que sexa feliz. Estivo aí uns anos bastante atado, cuidando da mamá e tal, e agora, pues, merece pasalo ben. Si él se sinte solo, porque é a única queixa que nos dá, porque saúde ten bastante, e deféndese moi independiente, conduce, bueno, fai a compra, cociña, fai todo. Bueno, todo, ten tamén alguén que lle axuda na casa, pero bueno, que ten bastante independencia, pero di que se sinte solo, pois nada, parecenos ben que busque alguén para que o acompañe, claro que sí, porque darda, pois pena que non teña alguén, claro. Que bonito, que bonito, que bonito. Gracias.
Estás Que emocionado, bonito, Guillermo. Estás Laura. emocionado, É que é unha maravilla o que está dicindo a túa filla, porque Guillermo decía, eu teño unha filla que está aquí no plató connosco, teño outra que vive ao pé da miña casa, e vos, as dúas fillas, gustaríavos que teu pai, aínda tendo preto, non é a mesma compañía, que atopase a alguén, unha muller que o axudase a ser feliz. Bueno, Sí, sí, sí. Non Non é o mesmo, non é o mesmo. Claro que non. Porque nós vámonos para a nosa casa, facemos comidas, compartimos cousas, pero vamos xuntos tamén fomos xuntos de viaxe, un viaxe así especial que quixo el, que lle apetecía, era o que quería, pero claro, despois queda só. dixen aquelo dixen o do cruceiro, por decir algo, Leváronche de cruceiro. xa me aparecen as dúas apuntadas. Ai, carallo, válgame Dios. Xa non podo ir para atrás. Laura, como é teu pai? Como é teu pai? É moi animado, traballador, é alegre, bueno, moi bailarín, bueno. Bailar non paro Eu moito. penso que é boa persoa, que merece ser feliz, a mí. Laura, de verdade, moitísimas grazas polo apoio a teu pai, que está moi emocionado aquí. Nos imos facer todo o posible porque a toda esa compañeira, sobre todo por darlle o noso cariño, que é hasta onde podemos chegar. Gracias por apoialo e por coidalo así. Un bico grande, Laura. Grazas. Grazas a vos. Graciñas. Grazas. Qué bonito o que Qué dixo bonito, esa última frase, que merece ser feliz. Guillermo, vouche poñer aí o paquete de panos, vale? Necesitas... Teño, non. Ai, va, perdón. A mí non me gusta. A mí dixeme... Son tranquilos, moi tranquilos. Para atrás ningún impulso, pero neste paso vou para atrás. E ti xa tos o teu pano, eu este deixos aquí, vale? Nada. Aí está. Ti xa estás ben. Home, vamos. Recupera pronto, Mira, O... dinos. A lástima que xa non levará unha que me quedara calorando. Espera. Que retranqueiro, que retranqueiro. Do resto vai todo ben. Do resto vai todo ben. Mira, imos a lembrar un pouquiño a túa vida, vale? Para que esa persoa tamén se coñeza un pouquiño máis. A vida non é boa. Claro, é que para chegar a donde estás, menuda vida pola que tiveches que pasar. Mira, Ao nacer no 35 xa non hai nada que facer. pero ademais disso, Antes da guerra. mira, ti naciches en Chantada, Sí. pero teus pais coñeceronse en Cuba. Sí. E xa empezou sendo dura a túa vida, porque ti non coñeceches a teu pai. Nada. Tardei 2 meses en nacer desde que ele morreu. Veu para cuidar o abuelo quedou, e o pai deu unha pulmonía e marchou. Pois o abuelo levou nunha filla. E levou-nos, non sei se ben se mal, levou-nos todo o que había na casa, mantas e todo. E quedamos por as fortas do mundo, así de claro.